había unha administración que é o goberno provincial que leva tempo traballando en solventar a situación económico-financiera dun dos concellos da provincia, o que peor estaba, e decidimos aprobar un plan dos plenos pasados, tamén previo moito traballo os meses anteriores, e afortunadamente pois, os blancos ten unha saída, ten unha solución, nos faremos cargo de determinados servizos públicos, estaremos tamén en condicións de asumir personal do Concello dos Blancos, en definitiva, todas aquelas cuestións que forman parte dese plan que tiña que validar o goberno autonómico que fixo onte na reunión do Concello. Había un concello en apuros e hai unha administración que foi a Administración Provincial, a Deputación, que está en condicións de axudar como consecuencia da xestión que levamos feito nos últimos anos, que levou unha reducción espectacular da débeda, os remanentes de tesourería, o músculo en materia de personal e a carta de servizos que temos a disposición de concellos e de cidadáns, que acredita que estamos ante unha administración absolutamente solvente e que pode acudir no rescate do Concello dos Blancos. A partir de agora, pois, absoluta coordinación entre o Concello e a Deputación, visaremos todas e cada unha das actuacións do Concello. Por parte da Deputación teremos unha consideración especial a ese Concello, pois, a hora de redacción de proxectos, execución de obras, conversas en relación cos problemas que poidan ter en materia de recursos humanos, etcétera, etcétera, non? O que claro é que, grazas á axuda da Deputación, o Concello dos Blancos ten futuro.